Xa están á venda as entradas para a Gala de Nadal de Cáritas que se celebrará o 13 de decembro no Auditorio Municipal de Ribeira. Os alumnos de Mimarte serán os encargados de levar a escena este espectáculo co humor como fío conductor e que inclúe tamén un conto de Nadal do máis futurista. Vamos a ter un montón de sorpresas, vamos a ter invitados moi especiales. Podemos dicir que este ano imos ter alguén que ninguén se espera que actuou en Eurovisión, hasta aquí podo ler. Podo dicir tamén que os nenos de San Ildefonso van a vir ensayar a gala de Cáritas. Non sei como acabará a cousa, igual se nos ven o auditorio abaixo, e haberá moitísimas sorpresas, risa, un conto de Nadal moi futurista, que xa o cartel é un pouquiño un aviso de como vai a ser un pouquiño a gala, de sempre un pouquiño máis humanidade e menos humanoides. O obxectivo deste evento é sensibilizar a poboación e dar a coñecer o labor de Cáritas ao tempo que se recadan fondos para axudar a sufragar os numerosos programas que a entidade ten en marcha. A parte económica, non? Toda a recaudación, o que recaudemos ali, pois vai ir para proxectos de empoderamento da muller, os proxectos que a nosa educadora social, Sara, está levando a cabo durante todo o ano, tamén necesidades puntuais, casi diarias que se nos presentan, non? De atención primaria. A unión de todas esas partes e tamén, como falaba Manolo, pois de entidades colaboradoras a través de negocios, comercios que aportan pois para esos sorteos. Creo que a unión, ao final, entre tantas partes do noso concello, do noso pobo, pois é fundamental para que proxectos como este sigan crecendo. Haberá unha fila cero con 200 entradas reservadas para aqueles que non poidan asistir, pero que desexen contribuir á causa. Entrarán tamén no sorteo de agasallos. A gala dará comezo ás 8 da tarde e a apertura de portas será media hora antes. As entradas xa se poden adquirir na sede de Cáritas ou no espazo Mimarte.